Bueno, é unha cousa contradictoria. E vamos a ver, é contradictoria no aspecto de que basicamente, o ser humano desprecio directamente. A mí, o ser humano, incluído eu, me parece despreciable. Entonces, a veces me plantexo por que razón, sentindo o que sinto eu polo ser humano, non? Que se dedica a destruir este planeta e a matarse entre eles sin ningún sentido, por que razón eu me dedico a facer o ser humano. O rollo do arte, no meu caso, debe de facer 40 anos, non? Que empecé na historia. Eu empecé, empecé de neno facendo cousiñas cos meus primos daqui da Ulla, facendo barquiños en cáscaras de pino, de piñeiro, e facíamos barquiños, non? Entonces aí empecé coa historia. A escultura empecé a facer un día que, bueno, se sabía que na escola que a escultura se me daba ben, pero non me dedicaba. E entón un día, para impresionar a moza, que era Marisa, fixenlle unha escultura dela, en barro. E, bueno, gustoulle, entonces aí empecé e dixen, bueno, pois vou a facer escultura porque pintaba, eu antes pintaba, pero non era un gran pintor. E entón, sí, descubrí que esculturar me salía mellor. Chegou un momento en que me desilusioné bastante, deixei de traballar durante casi 15 anos. E fai 6 anos, escasamente 7, que empecé outra vez en serio. E foi cando empezou a funcionar a cousa realmente, cando eu me dediquei exclusivamente a este traballo. A ver, en principio, eu penso que tens que facer o que mellor sabes, non? E eu decidín que efectivamente como pintor era un tipo mediocre, sin nada que decir, e como escultor si podía desarrollar un pouco máis o meu traballo e buscar basicamente o que eu pretendo, que é transmitir sentimentos, non? Inda que a ensoñación de cada un se levaría, eu preferiría ser pintor porque podes crear mundos que na escultura é moito máis complicado, non? Entonces, claro, se ti traballas en 3 dimensións é complicado chegar a poder desenrolar o que podes desenrolar en un universo inteiro dentro dun cuadro, non? Dunha pintura. E aí estamos sempre, os escultores eu penso que estamos limitados, non? Temos que xogar moito cos espacios e
e nunca nos dá as posibilidades dun cuadro, non? Pero, bueno, é o que hai, non teño outra opción, non sei facer outra cousa. Pois decidime pola madeira por dúas razóns. Primeiro porque é máis cálida e é máis a nivel ventas é moito máis, ten moita máis salida, non? Ainda que a min eso non me preocupa en absoluto, non? O sea, a mí me é igual. Pero sí me preocupa o tema do espacio e da, digamos, de que a pedra te limita sempre no aspecto de que se queres facer unha man, un brazo no aire, a pedra eso non se permite, ou se te permite tens que facer trucos, tens que soportala de alguma maneira, porque senón o brazo rompe, non? E en cambio na madeira ese problema non existe, non? E despois a madeira para min, home, ahora mismo eu penso que non sabrías facer outra cousa. Eu fixen bronce tamén, para mí o bronce particularmente me parece unha cousa que, bueno, a xente que a fai, pero que aparte de ser carísimo é un aspecto, digamos, a nivel de expresividade, simplemente o que faz é fundir algo que fixeches antes en barro, generalmente, ou en fibra, e que a hora de pasarlo ao bronce perde o 50% do que é a impronta do artista, non? Porque desaparece todo o traballo que ti fixeches directamente sobre esa peza, o bronce o elimina, non? Entonces decidín que a madeira sí, porque a madeira sí recolle a impronta e o sentimento é o que ti queres facer en ese propio momento, non? Sobre a peza. O traballo que eu fago, se non usase a motosserra, non sería ni moito menos igual. Porque traballar con a gubia dache outros acabados, inevitablemente, e o traballo directo da motosserra dache o traballo de decir, isto quero que sea así, dache un golpe coa motosserra e ese traballo queda aí, esa impronta queda coa motosserra. Home, requiere oficio, evidentemente, non? Porque eu sempre dixen que o oficio é unha parte primordial da escultura, non? Entón, se tes oficio, podes chegar a facer algo que pretendes facer. Se non hai oficio, non hai resultados. Pero eso pasa en todo, non? O sea, non é só na escultura. Se ti eres un bo fotógrafo, tes moi boa vista, pero non conoces o oficio, malamente vas a conseguir. Entón, en este caso, a motosserra sí é importantísima, porque, de feito, eu só traballo con motosserras. De feito, ahora mismo, as gubias, para min, son unha cousa, digamos, secundaria que utilizo en moi contadas ocasións. O sea, eu utilizo as gubias, pero a mí pon detalle, unha curva, non sei que non me entra a motosserra, pero senón todo está feito con motosserra precisamente por a inmediatez, non? E porque eu non fago nunca bocetos, e entonces eu non esbozo, nin fago unha escultura previa, como fan algúns escultores, que primeiro fan unha escultura primigenia en barro, por poñerche un exemplo, e despois collen esa escultura, poñen ali e a copian. Para min eso perde o que é a autenticidade do traballo, porque ti xa non estás facendo o que ibas a facer, senón o que xa está feito e o trasladas, non? E iso xa non é o mismo, xa perdes esa espontaneidade que che dá o traballo que por outro lado perdes moito tempo porque estás seguido improvisando sobre a marcha, non? Sobre o teu propio traballo, non? Pero ganas en espontaneidade, que é o que interesa neste caso.
Sí, pero precisamente por eso, porque eu penso que a rudeza forma parte do meu traballo, non? O sea, eu decir que home, unha vez me decía un paisano que traballaba a madeira, destos señores xa un pouco maiores que se dedican a rematar e a pulir e tal, que por que non esa man, por que non estaba máis rematada, que se visen as venas e tal, non? E dixen, a mí non me interesan as venas, a mí me interesa a expresión, non? Entón, a mí iso é superfluo, eu se consigo unha expresividade con unha man tosca, para que vou despois a rematar esa man que non ten ningún sentido, non? Si é o mismo, non? Entón, a rudeza, que ademais eu penso que é o atractivo do meu traballo, é que precisamente o consigues gracias á motoserra, o sea, basicamente, non? E despois deso, pasar de moitos detalles superfluos que non conducen a nada. Simplemente a demostrar, en todo caso, que eres moi bo. Que, bueno, cada un pode demostrar o que queira. Eu penso que sí son un contador de historias, son un contador de vivencias, de vidas, generalmente de desgracias, porque eu son un tipo, digamos, bastante depresivo, non? E entonces dentro da miña depresión, pois conto depresións, non? Entonces non son capaz de facer unha persona alegre, non? Pero non sei por qué, pero non son capaz. A miña escultura reflexa sobre todo, eu penso que sempre tristeza e angustia e o que che dicía antes, o tema que pintamos aquí, non? En definitiva, non? Entón, partindo desa base, buscar sempre xente en situacións extremas, en situacións de vida acabada, de problemas de xente que marginal e todo este rollo, creo que o que desgraciadamente está a orde do día, non? Sempre queda o tema físico, non? O sea, o tema de que o teu traballo nunca é capaz de igualar ao que estabas pensando, non? Entonces, eso digamos que é a fronteira entre o físico e o quimérico, non? A idea básica que ti queres transmitir en base a un cacho de madeira, non? Por eso eu nunca utilizo, pois o que falábamos antes, pezas que veñen máis ou menos dadas da natureza, crevas e rollos destos, porque eu sempre uso tronco redondo, porque eu non me podo adaptar ao que me suxire o material, senón que eu teño que coller o material e adaptalo ao que eu quero facer. E dentro deso é o que hai, o sea, eu desenrolo un traballo sempre sobre unha idea preconcebida que despois, a medida que vou traballando, vai cambiando. O sea, nunca é o meu traballo nunca é igual cando empezo de cando acabo. Eu podo empezar facendo un tipo e acabar facendo unha tipa, por dentro un exemplo, non? Porque o mesmo traballo, o desenrolo do traballo, me conduce a outras cousas, non? E eu me deixo levar, eu non son destos obsesivos que digo, non, eu quería facer unha muller, tengo que facer unha muller, cojones, non. Eu fago o que me vai suxerindo o propio traballo. É que eso de artista é unha cousa curiosa, non? Eso de artista. Artista plástico, non? Eu sempre tuve así unha especie de
mal rollo con eso de artista, ¿no? Porque esa xente que se autodenomina artista, ¿no? Que é un artista? Pois eu non sei moi ben o que é un artista, non sei, me gustaría que alguén me explicase algunha vez, pero eu non o dou explicado, eso de artista. Para min un artista pode ser calquer cousa, pode ser un paxaro, o ben que voa, ¿no? Ese é un artista. A nivel xenérico, ¿no? Entonces, non. Creador, ao mellor, sí, pero artista non. E creador tampouco, porque creador creo que era Dios, ¿no? O algo así. E eu non me considero a ese nivel. Un pouco máis abaixo. Eu penso que nin na mitad do camiño, o pasa é que non vou ter tempo, pero por eso traballo tanto, non? Porque penso que non vou ter tempo, e o importante é conseguir transmitir algo sin que o que hai aí sea importante, senón o que está detrás, non? E iso sería señal, non? O sea, chegar a decir, eso que hai aí está ben ou mal feito, pero é igual, o importante é o que está detrás, non? Todo o que hai detrás, e iso é difícil, macho. Bueno, eu penso que é un modo de vida, é unha forma de vivir. Eu fai xa uns cuantos anos, a miña vida se traduce a isto. O sea, eu non concibo a miña vida sin facer isto. Eu, se non fixese isto, pois posiblemente morrería de asco, directamente. Entonces, eu penso que na vida todo o mundo ten que ter un obxectivo, non? E o meu obxectivo é facer esculturas e tratar de transmitir sempre algo, non? Sobre o meu traballo. O sea, eso de facer esculturas por facelas tampouco se trata de eso, non? Entón, eu normalmente paso toda a semana aquí solo e ademais estou encantado porque é como teño que estar, o sea, para desenrolar o meu traballo teño que estar solo e dentro desa soledade se me ocurren cousas e as transmito, non? Entón, a miña forma de vida é esta e ademais non concibo outra, non? O sea, non podría facer outra cousa. A mí me doi a vida. Me doi a vida, porque eu penso que a todos nos doi a vida, non? Pero a medida que cumples anos doiche máis a vida, non? Entonces empezas a pensar que coño estás facendo, non? E dentro dese que coño estás facendo, pa que? Entonces, partindo desa base, eu empezo a desenrolar personaxes que pensan o mismo que eu. Que coño estamos facendo? Pa que? Que buscas? As vivencias anteriores, non? O que eran antes, o que pasou por eles. Eu trato de representar en un personaxe, normalmente, non é tan sencillo, trato de representar todo o que viviu esa persoa, non? E dentro deso, que creo que non é tan fácil, poder sintetizar en unha escultura toda unha vivencia non dese personaxe, sino de todos os personaxes que representa esa propia figura, non? Como pode ser unha prostituta, non? Todas as prostitutas do mundo, todos os problemas que arrastran de atrás, e poder chegar a sintetizar todo en unha sola escultura. Eso é difícil. Se o consigo, sería cojonudo. Non creo que o consiga, pero, bueno, polo menos o intento.
Eu creo que non fago autorretratos meus, joder, o que pasa é que eu son feo e elas tamén, joder, pero non teñen nada que ver. Eu penso que fago o que fago porque o fago, pero non porque eu teña a nariz grande, as miñas esculturas teñan a nariz grande porque son un autorretrato, porque eu nunca me miro cando fago unha escultura. Esos foron tempos, hai moitos anos eu necesitaba ter un espello, porque non tiña modelo, entonces necesitaba un espello para facer determinadas expresións e a ver onde quedaba a boca e onde quedaba a nariz e onde estaban os ollos. Pero ahora cheguei a unha evolución, non sei se é boa ou mala, pero unha evolución é que eu non necesito que os ollos estén onde teñen que estar, nin a nariz onde ten que estar, nin a nariz ten que ser máis grande ou máis pequena, ten que ser según o traballo, nada máis, non hai... Entonces os autorretratos, o que pasa é que a xente ve e dice, coño, se parecen, bueno, se parecerán, pero non porque eu pretenda que se parezcan a min, o sea, simplemente pois se parecen. Como a veces hai esculturas que hai xente que di que algunha que se parecía a miña nai. Bueno, pois sí, probablemente, pero a mellor é que simplemente salen, non é porque ti o pretendas. Fun sempre un lector de cómics. Ahora xa leo menos, pero eu fun un lector de cómics, pero compulsivo, non? Entón, teño unha colección de cómics acojonante e é unha cousa que sempre me gustou. Entón, eu penso que de alguma maneira o tema máis que da publicidade do cómic entra dentro do meu traballo. O humor sempre está detrás, pero o humor está detrás eu penso que un pouco por culpa do cómic, non? E porque o humor, ben entendido, pode, ainda que sea sobre un tema marxinal, pode axudar, non? E pode non molestar. E ademais, para iso temos a Forge, non? Entonces, eu penso que o humor é indispensable sempre, incluso falando ou representando cousas desagradables ou marxinales. Eu a veces me poño no caso da propia escultura, porque tes que, cando traballas e acabas unha escultura, tes que poñer no lado do traballo, da obra. E a min as obras a veces me falan, non? E me contan historias. Sería un privilexio, non? Poder estar do lado contrario e ver como nos pelexamos e como perdemos o cu por chorradas, non? Entón, eu, se estuvese do lado da escultura, posiblemente miraría o mundo con bastante indiferencia, non? E sobre todo con bastante desprecio. Nunca me plantexei que podía pensar a obra como tal, non? Porque penso que non pensan. Pero se pensasen, que a mellor pensan, eu penso que a súa visión do mundo sería bastante pesimista, bastante pesimista, non? Se pudésemos poñernos no lado contrario, non? Desta señora, por exemplo, que está aquí, eu penso que a visión do mundo sería bastante pesimista, na miña opinión. Sí, home, eu penso que o policromado é unha parte indispensable do meu traballo. Eu penso que cando ti acabas unha obra e despois a policromas, consigues dar o carácter definitivo a esa obra que sin esa policromía ao mellor non diría o mismo. Entón, a veces é posible que a veces o policromado non é posible. O policromado cambia o que é o sentido do traballo. A veces pa ben e a veces pa mal. Eu teño algunha obra home, concretamente teño unha que era unha vella que cando acabei estaba sin policromar e a mí me emocionaba. A policromei e xa non me emociona. Pero comercialmente é moito mellor ahora que antes, cuidado. Claro, estamos xogando sempre co tema comercial polo medio, non? Pero neste caso eu sempre policromo as obras porque me axudan a rematar o traballo e a darlle carácter a esa escultura concreta e me axuda a identificar o persoaxe en conxunto, porque eu normalmente visto a xente, non? Lle poño
me poño pantalóns, me poño camisas, tal, da propia madeira, non? Porque hai xente que di, non, é que lle pos camisas, non, poño camisas de madeira, ou lle poño un bolso ou tal de madeira, pero iso me axuda a identificar o personaxe como tal, porque todos desnudos, todos somos iguais, non? Pero se lle pos un traxe ou un tal, podes conseguir que ese señor sexa un indixente ou un millonario, non? Entón, eso é bastante importante tamén no traballo. Atrévete a poñerte un título, a ti. Non, eu simplemente me titularía San Pena. San Pena. San Pena porque eu penso que na miña vida todo é unha pena, pero non porque me pase nada malo, simplemente porque é unha pena. O sea, entón eu sería San Pena. Pero por pena, porque home, a xente na vida hai xente feliz, hai xente feliz en esta vida, e hai outros que non, e eu non son feliz, pero non son feliz por nada en concreto, non son feliz porque estou vivo, e entón a miña maneira de vivir non me dá felicidade, pero non porque viva mal ni nada así, simplemente porque a vida en sí é unha pena. Porque estamos aquí condenados, non se sabe moi ben por qué, estamos na milla verde, como decía o outro, e cada un está en unha celda diferente, e cada un ten que facer a milla verde para ir á silla eléctrica, non? Porque estamos todos condenados. Entón, dentro desta nosa condenación, os que están máis lonxe da silla eléctrica son os que máis viven, e os que están máis cerca son os que menos viven. Os que menos viven teñen menos condena. Entón, cumplen antes a súa condena e chegan antes, acaban antes. Os que estamos máis lonxe e cumplimos máis anos, estamos máis lonxe na vida dele, temos que recorrer máis milla, por lo tanto a nosa vida sempre está pendente de cando nos chamen para ir á silla eléctrica. Entón, todo é unha pena. É así.